O Xardín da Memoria segue florecendo no Instituto Ramón Cabanillas. O proxecto que están a impulsar neste centro cambadés contou hoxe cuns convidados ben senlleiros. Varios membros de Treixadura chegáronse ata o instituto para seren entrevistados. Un cuestionario ao que xa se someteron outros artistas como Mondra ou Sheila Patricia. Albe e Lucía foron esta mañá entrevistadoras por un día. Vamos a entrevistar a Treixadura, un grupo musical tradicional de galego. A entrevista máis ou menos a preparamos aquí para poder coordinar as dúas voces. A pesar dos nervios do debut, as rapazas demostraron as súas habilidades como xornalistas ante Treixadura. Os membros do grupo encantados co convite. Isto é todo nada, estamos super nerviosos, non sabemos ni que nos van a preguntar. Ademais teñen, véselle que talentosas e moi ben preparadas. Está aquí o futuro periodismo do galego xa. A actividade busca chegar a rapazada á música tradicional galega porque o obxectivo do proxecto é traer a actualidade ás raíces do noso folclore. Como este ano pois as letras van dedicadas ao cancioneiro popular, pois queríamos, xa trouxemos a Mondra, Sheila Patricia e agora pois tiñamos que xogar na casa con Treixadura, como non? E un pouco para chegarlle pois a rapazada pois a música de raíz, a música tradicional, non? E entón pois nesas estamos, facer chegar a cultura da pobo pois aos nenos e ás nenas para que facerlo máis atractivo, non, aquí en directo e que podan participar ben en audiovisuais, ben pois incorporándose como público. E aproveitando a visita de Treixadura, a rapazada estreou o documental Vendima elaborado polo alumnado do FP de Vitivinicultura en colaboración cos mozos da ESO. É gravado na adega que temos adscrita ao centro e entón pois un pouco de todo o proceso que de elaboración do viño, das vides, os tipos de uva e tamén un pouco para que a rapazada pois coñeza que aquí teñen outra opción máis de poder pois intentar facer vida, non? Pois traballando no sector do viño. A peza ten unha duración de 8 minutos e vai dando conta de todo o proceso dun sector clave para a economía presente e tamén futura dos cambadeses.